As coordinadoras dos clubs de lectura seleccionamos 5 libros dos que máis xogo dan nas nosas tertulias dos clubs de lectura. Comezamos por 3 autoras galegas: Emilia Parda Bazán, unha autora clásica da nosa cidade, con unha antoloxía de contos sobre a violencia contra as mulleres, El encaje roto. Continuamos con Begoña Camaño, co seu Circe e o prazer azul, unha novela que fala do mito de Penélope Circe, pero dende unha perspectiva de xénero. E neste bloque de autores galegos presentámosvos unha novidade editorial, Rewind, de Juan Tallón, unha novela para todos os gustos lectores e que dará moito que falar. E pasamos ao continente norteamericano ca primeira obra dunha autora de orixen ganés, Yaa Gyasi, Volver a casa, unha novela histórica precisamente sobre o pobo negro. E rematamos cun clásico, Truman Capote, A sangre fría, unha novela que inicia un xénero literario novo, falando dun crime espeluznante do que todo o mundo xa oíu, pero unha novela que paga a pena ler. E con estas 5 primeiras recomendacións rematamos o primeiro bloque de recomendacións de clubs de lectura para este Verán Lector 2020.